Una, dos, tres, cuatro, cinco artigos de opinión, todos asignados por hombres. Ah, parece que las mujeres no opinamos. Veden los vosos, seguro que tampoco estamos ahí reflexadas. No hay ninguna firma, ¿no? Está claro que teñen medo a escoitarnos, o mellor es que temen que escribamos mellor que a eles, o que escribamos cousas que non lle gustan, non? Non é así. Eu penso que é iso, non? Perdoa que te interrompa. Que non é só que non queiran que opinemos. É que ás veces lles molesta ata que preguntemos. Senón, só hai que lembrar cando a Enrique Cerezo se lle preguntaba pola renovación dun xogador, é unha xornalista... lle preguntou por iso. Díxolle que el non falaba de cartos e menos con mulleres. Non é que non queiran que opinemos, é que non queren escoitarnos. E a reacción dos compañeiros cal foi? Pois riron como fan nos grupos de WhatsApp. Pero non esquezas, por certo, tamén cando aquel xogador do Depor creo que dixo a unha compañeira que... A Leticia Chas. Que non lle iba a contestar, porque total, iba a contestar mal e a unha muller non lle iba a falar mal. Totalmente. Xa sabemos que somos... mulleres, en eso poden ser médicos, presidentes, abogados, sonoristas, pero nós son mulleres, non somos profesionais, son mulleres. Compañerais, visteis en la tele que siguen sacando a vecinas y vecinos diciendo que el hombre que asesinó a su mujer era una muy, muy buena persona, que no saben qué le pudo pasar. Vaya. ¿Cómo podemos seguir informando tan mal sobre la violencia machista? Si hacemos esto, no vamos a acabar con ella. Por todo isto, por todas estas cousas que cada día nos cabrean, pasado 8 de marzo, fomos conscientes de que somos maioría xornalistas, que estamos cansas, estamos fartas de mal informar e que nos medios se mal informe sobre a violencia de xénero, de que estamos fartas da condescendencia dos entrevistados cara a nós, de que estamos fartas de que para mellorar na profesión non se teñan en conta os nosos méritos. Por todo iso, naceu Xornalistas Galegas. Mulleres profesionais de todos os ámbitos da comunicación. Xornalistas, fotoxornalistas, comunicadoras, formadoras, investigadoras, técnicas audiovisuais e demais produtoras de información en calquera soporte mediático. Coincidimos na necesidade de articular un colectivo profesional feminista que impulse a producción dun xornalismo con perspectiva de xénero. Que se reflicta tanto na información que xeramos como nas condicións en que a elaboramos. É dicir, un xornalismo con perspectiva de xénero, externa e interna. Como mulleres padecemos o machismo do mesmo xeito que todas as nosas iguais. E como xornalistas estamos suxeitas a unhas condicións profesionais e laborais que perpetúan a desigualdade de xénero dun xeito que consideramos inasumible. Na nosa dobre condición de mulleres xornalistas, enfrentámonos como noutros sectores a precariedade laboral. A fenda salarial, o teito de cristal, o chan pegañento, o ninguneo ou o paternalismo. Pero tamén a contradición de formar parte dunha poderosa máquina de creación de opinión, o chamado cuarto poder. Que demasiadas veces non achega o mundo a necesaria loita pola igualdade que todas e todos
debemos exigiros medios, empresas y entidades de comunicación. Porén, a nuestra condición de jornalistas, otórganos una oportunidade única de revertir esa situación. Incidir na creación dunha corrente de opinión masiva que exixa aos medios de comunicación e plataformas informativas públicas e privadas un xornalismo implicado co feminismo e a igualdade real. Temos nas nosas mans o maior altofalante da sociedade actual, os medios de comunicación, axentes socializadores e formadores de opinión. De nós depende comprometelos coa causa feminista para conseguirmos erradicar definitivamente o machismo e o sexismo. Depende de nós, pero de todas nós. Por iso, imos traballar unidas, conformando unha rede de seguridade para todas as mulleres xornalistas, entendendo sempre o termo no sentido amplo. Como todas as que facemos os contidos informativos, para que ningunha volva sentirse soa nesta causa. Porque despois das movilizacións masivas en toda Galicia e en toda España, 8M... As mulleres, e nomeadamente as mulleres xornalistas, temos aprendido que as nosas voces, xuntas, chegan ata onde nos decidamos. Témonos empoderado nun momento histórico clave para o desenvolvemento futuro da muller. E temos sustituído a vella concepción do xornalismo como un oficio competitivo e individualista pola idea renovada dun xornalismo colectivo e solidario que une forzas para o ben común. E o noso ben común non é outro que un xornalismo honesto e comprometido. Que só se pode acadar se interioriza de xeito definitivo a perspectiva de xénero para construir unha sociedade xusta e igualitaria. O xornalismo será feminista ou non será. Por iso, as asinantes deste manifesto comprometemos o noso esforzo conxunto para crear un colectivo de xornalistas feministas galegas para avanzar na consecución dos seguintes obxectivos. Visibilizar as mulleres nos medios de comunicación como opinadoras, expertas e especialistas en diferentes ámbitos, equiparando a súa presenza coa masculina. Desestigmatizar a presenza da muller nas informacións a través da erradicación de ofensas de xénero, roles sexistas e estereotipos de xénero e difundindo iniciativas que contribúan á igualdade. Instaurar o tratamento especializado da violencia de xénero nos contidos dos medios a través da formación deontolóxica. E instalación da perspectiva de xénero nos editores de contidos. Realizar unha vixilancia feminista dos contidos dos medios e denuncia pública e directa das publicacións machistas ou sexistas. Promover iniciativas profesionais feministas que eduquen e xeren conciencia social. Incrementar a presenza das mulleres nos postos de responsabilidade dos medios de comunicación e rachar o teito de cristal. Controlar o cumprimento real das medidas de conciliación familiar e laboral. Con especial atención á particularidade dos horarios dos medios de comunicación e tarefas xornalísticas en xeral. Avaliar e reorientar a situación laboral da muller en ámbitos concretos da produción xornalística. Integrarnos nas iniciativas de xornalistas e comunicadoras feministas estatais vinculadas á plataforma As Periodistas Paramos, xurde da raíz das movilizacións do 8 de marzo de 2018. Colaborar con outras iniciativas feministas e entidades do ámbito da comunicación implicadas na consecución dun xornalismo con perspectiva de xénero. Este era el manifiesto que todas, como veis, participamos todas las periodistas en leerlo para que queden claros los objetivos de esta asociación que nacía oficialmente el 9 de diciembre y con la que el objetivo principal, era precisamente ese Todas Xuntas Podemos, demostrar non só que o 8M era unha unidade das mulleres, sino tamén neste caso das xornalistas por lograr eso, unha información con contidos reais e contidos importantes que tenemos que transmitir como comunicadoras que somos, o sea, como altofalante que somos e que podemos chegar máis alá. Neste caso, pues, foi pouco a pouco, chegamos aí, agora estamos traballando o facemos a xestión en diferentes grupos, como pode ser o grupo de traballo de organización dentro da propia asociación, pero tamén un traballo profesional que busca precisamente que eses obxectivos feministas, o que falábamos, que esas respostas que se dan ante os xornalistas, a ese tono condescendente, pois non sexa unha realidade, un tratamento adecuado dos ámbitos, dos informacións da violencia de xénero, e tamén se está elaborando neste traballo profesional, pois queremos crear a xenda de contacto de mulleres, para que sexan tamén un referente, falaban esta mañá da necesidade de xerar referentes e recuperar eses referentes para que podamos telos sempre en conta, e tamén a elaboración dun observatorio de medios para definir prácticas e dinámicas habituais en relación ao feminismo e medios de comunicación. Non esquecemos o grupo de traballo laboral, tamén as xornalistas, como mulleres, atopamos
bueno, pues dificultades, teitos de cristal, problemas como falaba Tati esta mañá, o incluso bueno, pues situacións de discriminación de xénero, ou Silvia mismo pode contar un caso concreto que foi unha das accións que fixemos como Asociación de Xornalistas, fixemos ver que temos que estar aí para apoiar cuestións concretas. Na asociación que se comentaba a mañá, o tema da prostitución, pois precisamente coa asociación tivemos un caso, unha compañeira, Marta Corral, de Ferrol 360, do Diario Digital, nunha información falaba dun videoclip dun grupo local que celebraba unha festa nun ambiente de alegría nun prostíbulo. Falou dese novo videoclip como machista. E a reacción, pois entre outros, do propio líder do grupo musical foi chamala ofendidita e pedir que todo o mundo a chamase ofendidita. Era unha reacción contra ela a que pedía publicamente e o que fixemos como asociación foi respaldar a esa compañeira. A asociación, unha das cousas, pois, que pode semellar pequena, que conseguimos a todo agora, porque estamos traballando en obxectivos máis ambiciosos, claro, pero tamén é ver que non estamos soas, que non é unha ofendidita. Primeiro, que é realmente machista, e decimos por que o é, e se molesta a nosa opinión, como foi nese caso, pois estamos todas xuntas nisto, e esa unión, pois polo menos, serviulle de consuelo a esa compañeira despois de pasar moitos días de moito acoso en redes sociais e a marxe das redes sociais. Ese foi un exemplo de para que polo de agora valeu a asociación, así que convidamos vos a todas as profesionais da comunicación de todos os ámbitos, como se dixo no manifesto, a que vos asociedes, e se tedes algunha pregunta. Contar también, que no lo hemos dicho, que otro de los grupos que hay es el, bueno, podéis hablar las demás, por favor, que es el grupo de vigilancia sobre publicaciones y perspectiva, con perspectiva de género, que se está empezando a trabajar NER, poniéndonos en contacto, porque é unha labor de todos, es decir, poniéndonos en contacto en este caso con os directores, os redactores xefes de medios de comunicación de toda Galicia, bueno, co objetivo precisamente de se hai alguna noticia que, digamos, non é acorde co que debería ser unha información correcta, que será algún tipo de, bueno, pues de discriminación, pues que podamos, Ana, ti... Sí, bueno, démonos de conta de que había que facer unha certa labor de vixiancia para que os medios se fixeran a reflexión de que igual non todo vale, non? Entón, determinadas informacións que se redactaron sen ningún tipo de perspectiva de xénero e que incluso podemos considerar machistas abertamente, que podemos denunciar a título individual, pois como asociación decidimos dirixirnos aos equipos directivos dos medios de comunicación galegos para manter reunións con eles e ter un interlocutor en cada medio o que poder dirixirnos cando vexamos unha información que consideramos que non aporta á sociedade e que non está... porque ademais consideramos que a sociedade galega non é machista, polo tanto, que os medios o sexan non nos parece ben, non nos parece aceptable, mellor dito. Entón, desas reunións que estamos comenzando a manter, pois pretendemos que saia a reflexión por parte dos medios. Non queremos denunciar gratuitamente este medio, publicou isto, este outro medio, publicou isto outro. Non é o noso cometido, non é o que queremos facer. O que queremos é xerar esa reflexión nos medios de comunicación. Entón, por iso, esas reunións e por iso esa primeira comunicación con ese interlocutor que agardamos que todos os medios galegos nos aporten, para falar con eles primeiro, e se eles non queren facer esa rectificación, pois a partir de aí facer unha denuncia nas nosas redes como xornalistas galegas. E bueno, algo sobre o que estamos insistindo todas ao longo do día e que me parece pois eso, unha reflexión importante tamén para dar a coñecer é que, claro, que como xornalistas estamos adoitamos a escribir, falar e gravar vídeos sobre toda a clase de injusticias sociais, non? E que, bueno, o 8M e a constitución desta asociación, o millor, comentamos todas que nos valeu un pouco para
mirar dentro de nós, non? E como colectivo tamén un pouco poder pois eso, visualizar a sociedade que a nosa situación moitas veces non sale nos medios, non? Pero que, bueno, pois que vivimos injustizas como en todos os outros eidos, non? Da sociedade, non? E que somos un colectivo pois eso, multidisciplinar, pero bueno, que temos este afán en común, non? Tamén podemos dicir que estamos a facer unha axenda, que eso nos parece que era moi importante por o que dicía María Jesús, que teñamos que ter referentes, que hoxendía non temos tantos. Entón, para eso tamén se está a facer nestes momentos unha axenda de mulleres referentes para telas a elas para entrevistas, para consultar informacións e non que sexan sempre figuras masculinas que o que estamos acostumadas ata agora. Sí, pues, normalmente, habitualmente, cando pides un contacto, pides algo, habitualmente o contacto primero que te dan soe ser un home, entonces dixemos, bueno, pues no, imos facer, entonces cada unha vai aportando, e de momento creo que levamos xa bastantes, o, creo que superamos o centear, ¿no? O sea, que pouco a pouco, porque é importante que cando se pida unha opinión de unha experta de calquer ámbito, pois esa unha mullera que saia, porque a velas hailas, como se di aquí en Galicia, como as meigas, pois expertas, opinadoras e mulleres que saben en todos os ámbitos, a velas hailas e como periodistas, ou como xornalistas, perdón, e comunicadoras en xeral, temos que traballar para que eso sexa unha realidade que sea visible. E nas nosas mans, ese é o objetivo que estamos intentando lograr. E aplicarnos dende as redaccións tamén, bueno, porque moitas veces tamén é certo que tiramos do fácil e tendo esta xenda vai ser moito máis doado para todos e para todas pois coller as opinións de mulleres expertas. Non sei se Claudia que está en comunicación, non? E que o xornalismo será feminista ou non será. Hola. Sí. Eu quería preguntarvos pola reacción nos medios despois do voso nacemento e presentación como colectivo de xornalistas galegas aquí en Galicia, onde todos os medios están dirixidos por homes. Que reacción houve? Que me consta que houve reacción. Nos propios medios de comunicación, sí. A ver, nas presentacións que fomos facendo, a verdade é que tivemos unha boa acollida mediática, o sea, os medios galegos pois sí, portáronse ben, se podemos dicir así, con nós, non? Tampouco podemos perder algo de vista. Nós traballamos nos medios galegos e os nosos compañeiros non, o sea, claro, apoian a nosa causa porque... Claro, e quero dicir, aquí traballamos mulleres, traballamos homes, todos sabemos como é a realidade diaria dos medios nos que traballamos e evidentemente, á hora de traballar, faise evidente que non hai diferenzas de xénero en canto ao mérito profesional, porque aínda hai persoas que o continúan pensando, non? E si, a acollida foi boa e oxalá que esa acollida continúe sendo boa e que oxalá sigamos facendo cousas que interesen á sociedade e que podamos cumplir o noso obxectivo. Sí. Perdón. Sí, eu referíame, xa que neste foro estamos falando da importancia da opinión e do xénero da opinión como un exercicio de poder dentro do xornalismo, se houve unha reacción desde esos púlpitos de escribir opinión sin entender exactamente cal era a vosa vocación, o sentido de que vos nacerades, é dicir, malinterpretando que viñades buscar como colectivo. Sí. Exactamente eso era o que queríamos comentar. A primeira reacción, hai unha frase que di sempre Alba, que é outra compañeira que ten acudido a varios foros, que nos queremos pensar e a práctica nos está demostrando que moitas veces se actúa por descoñecemento nos medios, non con mala intención ou que haxa
un machismo intencionado. Moitas veces queremos pensar que descoñecemento, eso que pasou con nos. Nos presentámonos antes de constituirnos en novembro, o primeiro que nos dedicaron na prensa galega, a única reacción que tivemos, máis alo de pequenas, bueno, notas sobre a nosa constitución, presentación naquel momento aínda, foi un artigo de opinión dun compañeiro home dicindo, aquí chega este grupo de xornalistas que o que veñen é a impoñer, era a frase que nos dicía, bueno, e outras reflexións non fundamentadas que tampouco vamos a repetir. Nese momento houbo debate tamén interno de que facemos, respondemos, non respondemos, tampouco creo que a benvida que nos deu esa persoa reflexase o que o medio de comunicación, neste caso era un periódico, considerase que supoñían a nosa irrupción nos medios de comunicación galegos. Abertamente esa foi a única crítica, foi o día seguinte ou dous días despois de presentarnos, aínda non estábamos constituídas. A raíz da presentación de decirse a un manifesto que convén recordar que non somos nós, hai 250 mulleres xornalistas e comunicadoras en toda Galicia que firmaron ese manifesto, os obxectivos xa non parecían tan mal. Entón, unha vez que nos empezaron a coñecer, a verdade é que houbo máis empatía que esa nota inicial que eu creo que non reflicte realmente o que pensan os medios. Aínda que é certo que os contactos, eu porque estou nese grupo de vixianza, van lentos. Creo que hai vontade de reunirse, pero non hai moita presa por recibirnos ou mellor escoitarnos tanto como nos sentimos esa necesidade. Hola, compañeiras, gracias por vir. Eu son moi pesada sempre con mismo, pero que, bueno, xa o dixemos a mañá, ¿no? O do cuarto propio, non, que necesitamos cartos. Que, claro, que como eu sigo vendo unha fenda salarial enorme, no, particularmente na opinión que fago, porque xa algunhas saberedes que non me dedico profesionalmente ao xornalismo, pero sí a opinión, a fenda salarial é moi importante. Quero saber, vos, as que facedes e as que non facedes a opinión, como están a redacción, se seguides notando esa fenda salarial, que sabedes que non solamente se reflite en un salario máis pequeno, senón en postos de traballo pois, máis parciais, máis precarios, etc. Gostaria que me responderades a eso. E se tamén tedes algunha estrategia para equiparar salarios. A parte das nosas opinións persoais, estamos a traballar coas universidades, que debemos facelo con todas as universidades galegas, e un dos obxectivos do observatorio que lle chamaremos será poder analizar en profundidade que manda nas redaccións, facelo dun xeito máis exhaustivo. Igual como falábamos dese síndrome da impostora, queremos ser cautas e non caer en datos sinxelos parciais, queremos tentar analizar esa realidade dos medios o mellor posible, por iso contactamos coas universidades para ter un método científico, por iso igual hai avances que van vir lentos, máis lentos do que quereríamos, pero porque queremos facer as cousas ben. Entón, é moi difícil, así a priori, a brecha salarial. É difícil de entender en xeral, porque, claro, legalmente, unha persoa que fai o mesmo traballo non pode cobrar distinto, legalmente. Sí, pero despois hai moitas formas de facer. Ademais, no noso sector, a estrategia dos bolseiros, das bolseiras, dos becarios, e a mí sí que, para mí parece un traballo dificilísimo, non? Pero se conseguides facer esa investigación de cantas bolseiras mulleres hai puteadas durante 4 anos pasando de beca en beca, hasta que as largan dos xornais en comparación cos homens, porque igual é unha cousa miña, pero teño a sensación de que o tema das bolseiras é unha cousa especialmente feminizada. Pero bueno, igual me equivoco, igual xa sabedes que son feminazi e o teño metido na cabeza. E nada, moitas gracias pola vosa agora traballo. Mesmo non te podemos dar unha resposta nese sentido, porque estamos tentando para todas. Claro, estamos traballando niso, pero tentando facelo da forma máis científica posible para pois, iso, evitar que non van poder negar esa realidade. Gracias. A
animamos vos a todas as xornalistas, comunicadoras, que vos unades a nosa causa un pouco máis activamente, porque unidas estamos, e moitas grazas. Agora que bajamos polas escaleras, por nos salimos. Yo tengo que dejar el micro. Me tengo que dejar el micro aquí, ¿no?